asamblea ordinaria correspondente ao mes de xuño. Con 4 puntos na convocatoria. O primer punto é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, e a acta número 1 do 2026, correspondente ao pleno de marzo. Lo tivemos en marzo. Entonces, bueno, non sei se hai alguna observación que formular o contido da acta, ou os que non estiveron nesa reunión, que se abstención. Sergio creo que tamén non estaba na reunión. Nos dámonos por aprobada con esas dúas abstencións. Pasamos entonces ao punto principal desta convocatoria, que é o punto número 2, que é a aprobación se procede do orzamento da Mancomunidade para o exercicio 2026. Santi, secretario, ten a palabra. Ben, pois o proxecto de orzamento para o ano 26 ascende tanto en gastos como en ingresos a cifra de 3.437.000 euros. Resumidos do seguinte xeito, no que se refire a gastos, o capítulo 1 de gastos de persoal absorbería, vou falar sempre en cifras redondas, 1.645.000 euros. Os gastos correntes e bens en servicios, que a finalidade destas entidades como Mancomunidade, ascende a 1.562.000 euros. Hai unha previsión para o pago de intereses no capítulo 3 de ata 12.000 euros, e temos transferencias corrientes a outras entidades por valor de ata 80.000 euros. Por lo que se refire a inversións de capital, inversións reais, gastos de capital, capítulo 6, temos 136.600 euros. Eso daría o total de gastos de 3.437.000 euros. Para financiamento desta cifra, os ingresos da entidade nacen nun capítulo 3, dado que a Mancomunidade non ten capacidade tributaria, e temos unhas pequenas tasas de 1.760 euros, e sendo realmente o capítulo 4, transferencias correntes, os ingresos por valor de 3.311.000 euros. Por lo que se refire a transferencias de capital, a previsión de ingresos por este capítulo é de 124.000 euros, o que nos daría os 3.437.000 tanto en ingresos como en gastos. Podemos desglosar do seguinte xeito, empezando agora, por exemplo, por ingresos. Como dixemos no capítulo 3, entre tasas e recursos eventuais, tenemos 1.760 euros. Temos transferencias da Xunta de Galicia e o convenio para a Brigada de Extinción de Incendios 348.000, para transferencias correntes de desempleo e desenvolvemento local 38.000, falo da Xunta sempre, outras transferencias correntes, convenios coa Comunidade Autónoma en Prevención de Incendios 46.400, para Punto Limpio 15.000, outras subvencións correntes da Xunta de Prevención de Condutas Adictivas 22.000 euros, outras subvencións correntes Obradoiro de Emprego 454.000, para o CIM da Xunta de Galicia tamén 110.000, para posto de orientación laboral da Xunta de Galicia 33.000, cursos do Plan AFD 314.000, servicios sociais de atención primaria 135.000, servicios sociais de atención temperá 145.000, para de organismos autónomos e axencias o convenio Xeodestino 31.000, e pasaríamos, isto sería todo Xunta de Galicia, pasamos a Diputación Provincial, teríamos para servicios sociais 19.200, para gastos xerais hai unha previsión de 70.000, e a partir de aquí empezamos con transferencias do 462, é dicir, que pagamos ou que aportamos os propios concellos. Para recollida de lixo, que son o Alegro, Laza e Monterrey, 141.000, para gastos xerais entre todos 129.000, para servicios sociais 200.000, para servicios de desbrozadoras 20.000, servicio de recaudación 600.000, axente de emprego e desenvolvemento local 36.000, medio ambiente, que debe ser a praga vespa velutina, para control da plaga vespa velutina 15.000, os concellos a Xeodestino 7.800, de concellos a Solano, que volven ser solo Coalegro, Laza e Monterrey 200.000, de concellos a Punto Limpio 64.000, de concellos a unha serie de proxectos técnicos que foron a redacción do documento da RPT e a memoria e dirección de obra da local do CIN, o Obradoiro de Emprego 12.475,
para funcionamento do CIN 24.000, para o convenio de Cruz Roxa ou Cruz Vermella 5.000, para intereses préstamos os 12.000 que están no capítulo 3 de gastos nacen dos concellos, Pacto de Estado de Violencia de Xénero 14.667, Concellos Obradoiro Dual de Emprego 18.000, a Técnico de Orientación 4.000, a Educadora Social 16.600, e temos procedentes de familias e institución de sen fin de lucro 9.000 euros, para o Obradoiro Dual 90.125, e este ano hai unha enaxenación de venta de maquinaria fora de vida útil prevista no capítulo 7 de 34.000 euros. Isto daría os 33.437.000 euros. Por lo que se refire a gastos, como vos dixen, temos unha previsión de ata 12.000 euros do capítulo 3 de pago de intereses, e despois temos para personal laboral das brigadas de incendios 200.000 e a súa seguridade social 68.000, gastos diversos para ese persoal de 80.000. Despois, polo que afecta ao servicio de recollida de residuos, que só os tres concellos que fixemos de Cualedro, Laza e Monterrey, temos para o seu persoal 70.000, a súa seguridade social 26.000, vehículos 15, combustibles carburantes 26, primas de seguros 4, Sogama, que tamén va para esos concellos, 200.000. Resto dos concellos, persoal da ProRural 28.000 e a súa seguridade social 10.000, inversións dos gastos de funcionamento do Obradoiro de Emprego 90.000, publicidade de propaganda do Punto Limpio 4.000, outros traballos realizados por outras empresas, eliminación Vespa Velutina 15.000, como dixemos, a Diputación Provincial de Transferencias para o funcionamento do Punto Limpio 75.000, compra, capítulo 6, estamos agora de dous brazos forestais para tractores con desbrozadora 34.000, e empezamos un novo capítulo que sería retribucións básicas de persoal SAF 365.000, educadora social 27.000, laboral fixo directora do CIN 38.500, laboral personal apoio por prevención de conductas adictivas 9.500, a súa seguridade social tamén 10.000, seguridade social personal de servicios sociais 115.000, seguridade social persoal do CIN 3.000, educadora social 8.900, aluguer oficina estilo orientador laboral 15.000, atención representativa por CIN 2.500 euros, Pacto de Estado de Violencia de Xénero 14.067, promoción da igualdade e prevención de violencia de xénero 16.000 e outros diversos do CIN 16. Estudios e traballos técnicos, é dicir, servicios xurídicos de minimización e técnica de igualdade CIN 48.000, familias e institucións sin fin de lucro, eses 5.000 que serán a Cruz Vermella, e entramos con laboral fixo orientación laboral 28.000, laboral fixo ADL 27.000, personal obradoiro 342.399, é dicir, personal de alumnos do obradoiro, básicamente. Seguridade social, ahora orientador laboral, ADL, personal obradoiro, serían 9.000, gastos en materiais do obradoiro, das actuacións que se fagan 54.576, alugar de centro de formación 14.520, cursos a EPD 300.000, convenio xeodestino 39.000, tractoristas 46.000 e a súa seguridade social 15.000, reparación de maquinaria hasta 5.000, asistencia a sesión de órganos colexiados 8.500, retribucións básicas do auxiliar administrativo 40.000, persoal de limpieza 15.000, incentivos ao rendimento, que son os tres habilitados nacionales, 29.000 en total, auxiliar administrativo 13, persoal de limpieza e seguridade social 4.800, e entramos no capítulo 2, mantemento de equipos informáticos, ordinario de inventarial, enerxía eléctrica, agua, produtos de limpieza de sede, servicio de comunicacións, postais, primas de seguros, tributos xurídicos e contenciosos, outros gastos diversos, estudios e traballos técnicos, gestoría, ata igualar esa cifra de gastos xerais, servicio de recaudación 600.000 e aqueles aportacións que vimos de 12.475 que serían a memoria do Obradoiro de Emprego, a memoria da RPT e a dirección de obra do local de adaptación do CIN ata 3.437.000. Muchas gracias. Bueno, pues antes de empezar na ronda de intervencións, eu sí que quero comentar unha serie de consideracións de carácter xeral. Bueno, topamos nun orzamento, este do 2026, que podemos decir que é continuista na línea que temos marcado estes últimos anos, aunque hai unha pequena baixada, pero bueno, que é fruto dunha serie de subvencións que tivemos no 25 que este ano non as tivemos. Non pasamos de 3.000.000
705.000 a 3.437.000. Eu creo que somos unha mancomunidade que dentro das nosas posibilidades, bueno, pues temos unha carteira de servicios que se pode dicir bastante amplia, non? Donde os servicios sociais pues, son o prioritario para a nosa entidade, non? Con eses servicios comunitarios ou básicos e o propio servicio de atención temperá, non? Por relatarvos, non? Que creo que xa o sabedes todos, pero bueno, vou facer un recordatorio de todos estes servicios que prestamos, de toda esta carteira de servicios que temos, non? Temos o servicio de recaudación, o servicio de RSU dos 3 concellos, o punto limpio, o equipo de maquinaria que podemos destacar de ter un equipo moi potente coa renovación última da desbrozadora nova que nos subvencionou a Deputación, máis as dúas multifuncións que tiñamos anteriormente da Xunta de Galicia, máis agora con estes 2 brazos de corte forestal que vamos a adquirir unha vez que revendamos os vellos, as desbrozadoras vellas que temos, non? Con lo cual iso vai ser a coste cero, estes 2 brazos, entendo, non? Secretario, que vai ser a coste cero para a mancomunidade, non? Temos xa desde o ano pasado as brigadas de incendios, creo que é un proxecto que empezou o ano pasado como piloto, eu creo que vai se consolidar dun xeito definitivo, porque eu creo que ese é o traballo, a maneira que hai que traballar, unha maneira conxunta, mancomunada, non? Temos os obradoiros de emprego, os APROLES, temos o orientador laboral, o ADL, o CIN, o noso CIN que temos con nós. Despois temos tamén un paquete de cursos a FD, creo que bastante potente, o convenio coa Cruz Vermella, o plan de pragas. Estamos últimamente xestionando tamén o que é o xeodestino, bueno, pois temos aí pendientes cousas, pero bueno, que eu creo que en definitiva temos unha carteira de servicios moi potente, non? Porque eu creo na mancomunidade, creo nas potencialidades que ten a mancomunidade. Eu, como sempre, repito, non? Retirar a política na xestión da mancomunidade e dedicarnos máis ao que é xestión de servicios, non? Un ano máis non podo máis que felicitar os traballadores da mancomunidade por a elaboración deste documento, en concreto a Santi e a Pepe, porque, bueno, en definitiva, isto tamén é froito do seu traballo e hai que agradecer e hai que felicitalos públicamente a elaboración deste documento que cada ano é máis complexo, non? Bueno, é unha sinal de que vamos polo bo camiño, non? Bueno, inicialmente o que vos teño que decir, e agora temos un turno de intervencións. Non sei se hai unha intervención que comentar. Queredes comentar? Os alcaldes, os alcaldes. Non sei. Eu, sí, non sei se tamén queren pasar. Sí, vale, bueno, pois, bons días. Eu sí que quería, se o secretario me podía aclarar aí algunhas partidas que se estuven comparando con respecto ao exercicio do 2025, bueno, en algunhas subes e outras baixas e simplemente alguna pregunta, non? Por exemplo, aluguer, oficina fin, orientador laboral, que no 25 eran 6.000 euros e pasa a 15.000, non sei a que se debe ese incremento. Responde a que agora o aluguer do novo local do CIN nesta calle que está aí enfrente, non na que estaba antes. Despois, unha que baixa, que entendo como eu se pediu un curso menos, pero desconozco, e outros suministros, cursos, están 300.000, o ano pasado eran 387.505. Naquela data tiñamos bastantes máis resolucións de concesión de cursos que temos neste momento, aunque tampouco é moi certo, porque según me dice Pepe, resulta que esta mañá ou onte chegou un número extraordinario de novos cursos concedidos que ainda non estarían orzamentados e faremos unha xeneración de crédito. Bastantes, non 2, nin 3, nin 4. Pensei que eu se retirara algún, era para saber cuál. Despois, unha que sí que me chama tamén a atención, servicio de recaudación, que era 500.000 e pasa a 600.000, que, bueno, un incremento de 100.000 euros que tamén non sei a que obedece. Pois porque ao final, o ano pasado, en fase de execución, chegamos moi por encima dos 500.000, non? É dicir, cantos máis tributos o servicio de recaudación te recauda os concellos, nomeadamente o de Berín, fundamentalmente, as súas facturas son máis elevadas,
Por poñer un exemplo, un concello pequeno que ten unha factura de 23-24.000 euros, ten 23 ou 24, pero debeu haber algún cargo extraordinario do Concello de Verín ou de algo de atrasos que xenerou moitas máis facturas. É previsible que ronde os 600.000 euros. Obviamente, eso é o premio de cobranza da recaudación que tanto lle cobra aos concellos, tanto se lle paga o servicio de recaudación. E no caso de Monterrey, a cual tamén é a tasa, a nova tasa de Incrementar desarrollo que puxemos en marcha o ano pasado, que posiblemente tamén sea. Vale, no, como hai algún esto da basura, por exemplo, se pasa a Diputación, porque me chamaba a atención ese incremento de 100.000 euros, eu pensei que mellor tamén É que non é curioso, absorbeu con creces a baixada de cobros de Por eso, Os son sobre 30.000 euros. A parte do canon, en Poledro, este ano, o Catastro descargou o que é o planeamento do urbanismo, entón fan distinción do que é o precio das fincas rústicas das urbanas, e iso fixo tamén que se incrementara. E despois, na parte de ingresos, sí que tamén hai dúas partidas. Unha que é de concellos a servicios sociais, que pasou tamén de 168.000 a 200.000, que vai incrementar, non sei se refiere ao... Bueno, é unha previsión respecto, sí. non hai nada certo. Nada certo, nada. E a outra, que era de... sí, de concellos ao servicio de ADL, que tamén pasa de 21.000 a 36.000. Bueno, porque xa sabendes, como en todos os concellos, que desapareceu Desapareceu a subvención. subvención, vale, por eso. E despois, non sei se o secretario vai facer unha referencia ao informe económico financiero ou non. Non, porque tamén aquí, bueno, pues, incrementamos en 2 personas o personal, non sei a que servicios, cando pasado facía unha referencia que había 74, este ano 76, non sei que servicios incrementaron. Foi un cálculo que fixen así rápido dos que teña. Deben ser os aproles rurales, un 2, sí. O sea que sí Que pasei de 76 a 78. No, de 74 a 76, 76. sí, son os aproles, sí. Vale. Despois, cando falo de, obviamente, estas cerca de 80 personas, E despois, bueno, pois sí que no informe que fai o secretario volve a incidir no ano pasado, non? Entón, bueno, pois sí que teníamos en conta non desviar os gastos, tamén me preocupa o período medio de pago, que tamén eso nos fai incrementar, entendo as operacións de tesorería e nos incrementa os gastos, entón, bueno, iso sí que nos incumbe aos concellos, que se trate, pues eso, de que non haxa ninguna desviación de gastos, porque ao final, tal como dice o informe, pues temos que pagar os concellos. Entón, bueno, eu sí que pido pues, que se trate de contener o gasto, senón pues, que acordemos en xunta de goberno para que todos, si temos que contribuir, pues, que poidamos saber si podemos acordar esos servicios ou non. Eu eran as consultas que quería facer, e, bueno, xa non están respostadas, gracias. Muchas gracias, Ana. Bueno, en respecto ao informe económico financiero, respecto ás partidas, pues, bueno, chama a atención especialmente que durante o mes no plano fin, que aumenta considerablemente, pero bueno, xa ya respondeste respecto ao informe económico financiero, pues, bueno, na verdade, non ha línea do ano pasado, ¿no? Apelando a contención de gasto, apelando a que o aumento de algunas partidas se fai cobrando os concellos, sino por parte das outras entidades, ¿no? que nos están subvencionando os servicios. Bueno, pues eso, en base a esto, en base un pouco tamén a línea que hacíamos do ano pasado, que había unhas consideracións que non se corregiron, pois xa así vou a entrar co sentido de voto de Pilar de Vox, pois volve ser este ano máis abstención para que eso faga. Sí, é unha cuestión moi breve, de feito tampouco tiña moita idea de ter intervido alén das cifras, non? Que ao final é o obxecto de debate que nos ocupa hoxe neste punto. Interveño por unha cuestión que dixo o presidente e que me acordei e creo que é importante que a reflexionemos tamén na Asamblea, que ao final é o máximo órgano de goberno da mancomunidade. Decía, bueno, pues, o presidente que creía na mancomunidade e que entendía que había que retirar a política da mancomunidade. Eu non estou en discrepancia absolutamente con esa información. Ademais, sempre defendí que as institucións temos que facer un uso institucional delas e non un uso partidista, pero por eso creo que hai que ter especial cuidado. Xa son algunhas ocasións nas que hai visitas institucionales a lugares xestionados en directo ou directamente por a mancomunidade. Recentemente
viña a Conselleira de Política Social a visitar un novo centro que se está facendo, que o aplaudo, ademais, pero, bueno, o Concello de Verín non foi invitado. É bastante lamentable que o Concello de Verín pois non vaya ás visitas institucionales que se fan no seu propio Concello. E isto digo eu por unha cuestión de respecto institucional e digo por unha cuestión de que despois os nosos veciños e as nosas veciñas a que nos preguntan son a nós, oye, como estades ausente neste tipo de cousas, porque despois temos que ver a persoas que non representan ninguna institución que sexa dependente desa visita asistir a determinados actos e os representantes institucionais do Concello pois tampouco vamos porque non se nos invita. Por lo tanto, eu nesa afirmación que dixo o presidente, que a que eu estou tremendamente de acordo, o que pide que se preste especial atención a este tipo de cousas se queremos que a mancomunidade non sexa un órgano político nin de uso partidista, que sexa efectivamente un sitio de representación para todos que se teñan cuidado con este tipo de cousas. De acordo, eu creo que por parte do presidente de Mancomunidade procura pois ese respeto institucional que debe sempre existir. Eu creo que desde a Mancomunidade, por menos, se cometemos algún erro, pido disculpas, pero procuramos sempre cumplir con ese respeto institucional como non podía ser de outra maneira. Non digo, estou totalmente de acordo contigo que debe ser así. Esos gabinetes das consellerías non teñen a ben invitar aos concellos, pois que o faga o presidente da Mancomunidade por haber Pois mañá precisamente vai estar a Conselleira de Política Social ás 5 da tarde no novo local do CIN. Eu convido a todos a que estén. Sí. Nada, eu simplemente adiantar o noso voto, que vai a ser a favor, evidentemente. E nada, felicitar a presidencia e aos traballadores todos da Mancomunidade, porque eu levo xa 19 anos de alcalde e vexo que esta Mancomunidade cada vez presta máis servicios e eu entendo o apoio sempre a Mancomunidade porque entendo que habría moitos servicios que o Concello de Cuaredo individualmente non podría prestar e gracias á existencia desta Mancomunidade, a parte de prestar certos servicios, pois estamos abrazando o seu custo. Entonces, os meus parabéns tanto á presidencia como aos traballadores desta Mancomunidade e repito, o noso voto vai a ser a favor. Gracias. Sí. Sí que é verdad que, como dice Luciano, hai que felicitar ao presidente e aos traballadores. Bueno, creo que temos que ter máis ambición en comunidade, porque, como dixo, son continuistas, e tanto que son continuistas, porque seguimos exactamente igual que fai anos, o sea, non cambiou nada. Tuves uns presupuestos totalmente de continuidade, sobre un pouco baixan, pero hai partidas que, bueno, pues, tan siquiera veñen moi ben explicadas. O ano pasado se te digo aquí, eu falo porque estuve no ano pasado sendo alcaldesa de Miradós e lle pedía ao presidente ou a Secretaría de Intervención que estes presupostos, sobre todo o tema do lixo, porque só les está afectando a 3 concellos, a maioría non, entendíamos que tiñan que vir separados dunha continuidade analítica onde se pudera analizar e ver que realmente eso non estábamos sufragando ese gasto os outros concellos indirectamente. Quero pensar que non é así, pero claramente nos papeles, nos documentos que se nos aportan non se ve claridade de ningún tipo. Despois sí que é verdade tamén que hai que ter, non se nos pasou non sei ayer, creo que o informe da Secretaría de Intervención, a mí nos pasou a miña compañeira, a alcaldesa de Garderos, ayer, porque lle pedín, e sí que é verdade que lendo o informe de Secretaría de Intervención, moitas esperanzas non dá. O sea, realmente o informe é demoledor, dice o secretario da Mancomunidade dicindo que temos que ter, que hai unha tensión de tesorería moi grande, e que hai un período medio de pagos que é como é, evidentemente, non estou de acordo co que decía a alcaldesa do Imbra, que preocupa, porque se non se fai eso, pois a ver como facemos. Entón, eu quería facer unha proposta, como yo había que facer un plan de viabilidade económica ou funcional, a ver como vai a ser eso, porque temos muchísimo personal, 76 persoas, hai muchísimo personal, falámoslo moitas veces, en moitas reunións, entón creo que, o personal hai que felicitarlo, pero o personal tamén fala dun RPT que levamos traballando nela durante muchísimo tempo, que non saliu, non sei se hai aras de que eso salga adiante, e evidentemente sempre aboguei, sendo alcaldesa, ya ve que non o son, como representante do PSOE nesa mesa, de que nos sentemos e deixamos a viabilidade que eso salga, non só felicitar os traballadores, os traballadores hai que felicitarlos, pero necesitan ter a garantía de que tamén
o que lles corresponde, non falo de que sea máis, pero sí que lles corresponde que poidamos ser capaces de poder facer esa estabilidade laboral. E, bueno, por lo demais, como dixo Tamara, pois a abstención para non bloquear, evidentemente, a comunidade ten os seus servicios, hai servicios que evidentemente están a funcionar, porque non se trata de que todo é mal, non? Pero que creo que hai cousas que hai que mellorar, moita cousa, pero creo que hai que ter un pouco máis de ambición pois a hora de plantexar certas cousas. E sí que me chama a atención que se paguen 1.250 euros polo local do CIN, pareceme unha aberración, gastando 160.000 euros nun local que ni tan siquiera da mancomunidade e que ahora se haya que pagar 1.250 euros. Non sei se hai algún, se iso vai poder ser unha compra-venta, se se falou de algo, ou se simplemente eso, se hai algún adianto, que en aquel momento non sei, simplemente polo local. Vale, moi ben, pues nada, gracias. Gracias, Eva. Bueno, utilizar expresións, claro, estamos nun nivel de orzamento que xa son palabras maiores con servicios que estamos prestando, pois, oye, moi potentes, non? Que, claro, son continuistas porque nos marcamos unha línea alta de continuidade, sabes? Pero son continuistas nese sentido. Ahora, que vamos a seguir dando pasos con máis servicios que poden ser mancomunados, que non se quepa a menor dúbida. Vai a ser así. A mancomunidade ten que ser a entidade prestadora de servicios por excelencia nesta comarca, porque unidos é como se traballa dun mellor xeito en todos os sentidos. Moito máis eficiente, moito máis eficaz todo o traballo que se realiza unido que non indo por separado cada un dos concellos. Home, dicir que o informe do secretario é demoledor porque dice que hai problemas de tesorería, por eso xa o sabemos, todos os anos temos eses problemas de tesorería, esas tensións de tesorería. E sí que é certo que pasamos momentos críticos, pero ao final somos quen de buscarlle solución, atoparlle solución, con vías de financiación, vías con operacións de crédito, operacións de tesourería, que nos permiten solventar esas crisis de tesourería que temos en momentos puntuais, porque claro, estamos co obradoiro de emprego, estamos cas brigadas de incendios, é moita carga de persoal que temos, efectivamente, pero bueno, hasta agora, todos estes anos, témolo solventado, de acordo? Para decir que o informe é demoledor, bueno, pues tampouco a mí esas expresións tan así, tan dramáticas, non? Que parece que estamos na UBI, pois non estamos na UBI, a mancomunidade ten unha boa saúde financiera, sin lugar a dudas. Que temos problemas de tesorería, que temos que seguir pedindo noutras administracións, o presidente vai facer, e creo que está sendo ben tratado por parte tanto da Xunta como da Deputación Provincial de Ourense. Tenho que decirlo tamén, non? Moitas desas tensións de tesorería que temos son solventados gracias a eles, non? Bueno, como dixe, non? Eu creo que temos unha carteira de servicios importante, non? Estamos que nos podemos parecer a outras mancomunidades que hai na provincia, chamase a mancomunidade de Celanova, a mancomunidade do Ribeiro, pero bueno, ese é o camiño que pretende seguir esta presidencia, non? Lógicamente, coa axuda de todos, non? Coa axuda de todos os traballadores que son unha parte fundamental neste camiño que estamos levando a cabo, non? Bueno, espero, presidente, que non leve o camiño dado o Ribeiro. Espero que non leve o camiño dado o Ribeiro. No, pero en cuanto a prestación de servicios, Diego, eu creo que en cuanto a prestación de servicios, a mancomunidade do Ribeiro e a mancomunidade de Celanova, teñen unha carteira de servicios moito máis amplia que a nosa, partindo do servicio de axuda de fogar, o tema de extinción de incendios e demais, o sea, eso son palabras maiores, non? Noticias dos últimos días non son moi alentadoras. Porque tensión de tesorería hai nas de todos. Eu non falo das tensións de tesorería, falo das outras tensións. Vale, bueno, pois, rematado o debate, procedemos á votación, non? Votos a favor? Que son 1, 2, 3, 4, 5, 6, sí. Votos negativos, votos non hai, abstencións? 1, 2, 3, 4. Vale, pois moitas gracias a todos por as vosas aportacións e vamos a continuar. O terceiro punto é informar
información sobre outros asuntos da presidencia, nada, e quería vos comentar eso, a visita da conselleira de Política Social mañá, a visita do novo local do CIN, entonces, bueno, os que poidan asistir, pues encantados de recibirvos, non? E despois, eso, comentarvos o tema do obradoiro de emprego, que... A que hora de mañá? As 5. As 5. O tema do obradoiro de emprego, que pois tivemos a presentación, pero xa desde onte pois xa está a xente no novo obradoiro que nos concedeu a Xunta de Galicia, e tamén as brigadas de incendios pois tamén xa están traballando desde principios de mes de maio, en concreto creo que o día 8 de maio, me parece, ou 6, que foi, se foi viernes? Sí. Bueno, comentarvos eso, non? Que temos xa as brigadas de incendios en marcha. Por a miña parte eran esas 2 ou 3 cousiñas que vos quería comentar, non? Pasamos entón ao punto número 4, que é robos e preguntas. Pois hai robos, preguntas... Que temos os motoristas este ano, sabe se algo por o estado do Madrid, do Ibarrante, do Fabio, Só falamos más. vale, pois xa me contas, Tomás. Sí. Gracias. Vale, bueno, pois se non hai máis asuntos, mandamos a sesión. Moitas gracias. Se levanta la sesión.